Uf, aquí no, quieto aí, quieto, Marcial, quieto. Non te movas, non te movas. Non te preocupes. Pasa que teño unha idea mellor. Quieto deberías estar. Mira, esa masán non me vale. Esa masán non vale, porque son tan buenos, son extremadamente letales. Parece moi grande esta. Parece moi grande. Cambia por esta. Está ben, está ben. Toma. Esta masansiña, aguanta aí. Sí. O máis difícil aínda. Está ben. Buenísimo. Claro, atende, A Marcial. ver se podo facer eu mesmo despois de... Quieto aí, Quieto, perdón. A ver, Guillermo Tell, que vas facer? Nada, dalle masán, ti non te movas. Mira A unha xente cousa. de Camariñas está encantada hoxe Por iso comigo. mesmo, que son de Camariñas, pero hoxe creo que son un poquinho máis das aforas, A xente de Camariñas vai estar enamorada de min. Sí, home, sí. Bien, ti quieto aí, Marcial. Non te poño... A culpa é túa, si pasa algo, a culpa é túa. Confío en ti e non sei exactamente o porqué. Que eu de pequeno vi moitos dibujos animados de Tarzán. Deixa de lería. Que sexa o que Deus queira. Oso juegue. Bien, quieto aí, Marcial, non te poñas... Quieto, non te movas. Non teñas medo, Marcial, tranquilo. Vou facer a raya ao medio, Tranquilo. Non me atrevo. No. Non me atrevo, será mellor chamar a un profesional, será mellor chamar a José Paz, dijo eu, Non quería forzar. Fora daqui. Criatura de nuestro Señor. Por favor. Claro, se sabía que tiña que ir un profesional. Moi boa tarde, efectivamente, un profesional. Deixade a José Paz, que tal, José? Que tal, ben? Él practica tiro adaptado e está preparándose para as Paralimpiadas de 2028, son? Sí. Entón eu creo que mellor deixar todo isto nas mans dun responsable. Sí, toma, compañeiro. Sí, pero podemos cambiarlo branco, aínda que o responsable sei que é moi responsable. Bueno, a mí dame igual, a verdad que se pone. Ponte aí. A ver, Aí está. Aí está. Dalle aí, non, sabes que eu confío en ti plenamente. Sí, xa falamos, sí. Sí, dalle aí. Dalle, aí, espera, que non quero morrer que camisa mal posta. Esta vez sería un atraso. Non te preocupes que temos un tanatopractor aí. Hoxe imos, falar do reto que tes para 2028 para ir ás Paralimpiadas. Onde van ser? Los Ángeles. Que maravilla, Sí. Que ben. De todo ese reto, pero imos falar tamén un pouco da túa vida. Perfecto. Ti padeces distrofia muscular de cinturas. Sí, señor. Que iso? Aí está. Pois é unha distrofia que o que fai é que o músculo non rexenera todo o que tiña que rexenerar, co cal eu teño que facer unha vida máis ben moi controlada. Tempos controlados, non moverme moito, non andar demasiado, 1000 pasos diarios, se non teño dor. Vale. Ese é o problema. Porque ti camiñas. Sí, eu podo camiñar, axudo-me do bastón por seguridade, pero sí, podo camiñar, pero non dou máis de 1000 pasos diarios, senón empezo co dor. Cando che diagnosticaron esa enfermidade? Cantos anos tiñas? 35, un mes antes de que nacera o meu fillo. Toma. De genética, claro. O susto foi bo, sabes? O susto e o golpe tivo que ser durísimo. Sí, Como sí. encaixaches? Cal foi a túa reacción? A primeira reacción non che vou negar que chorar e pásalo mal, claro. Como calqueira que lle den unha noticia así. E o seguinte ano foi, penso que un pouquiño mellor, e xa despois da pandemia xa vinme abaixo. Despois da pandemia? Despois da pandemia, o corpo xa dixo basta. E a cabeza? Mentalmente, en que momento sacaches forzas para seguir loitando? Un ano despois da pandemia. Un ano despois da pandemia foi cando estuve en un ano mal, moi mal, e un ano despois foi cando empecé a traballar a cabeza e a sair adiante. A traballar a cabeza? De que maneira? Lendo moito, vendo vídeos que me podían axudar, indo a psicólogos, bueno, o normal neste tipo de casos. Vídeos como faste agora e axudas a moita xente. E como chega o tiro con arco a tua vida? Porque é un pouco flipante, Pois non? mira, a ver, sí, a verdad que, bueno, a miña vida sempre foi así un pouco extraña, sempre me pasaron cousas raras. De repente eu teño unha conta en Instagram que subo contido sobre discapacidade, como normas sociais, non? Para que a xente se entere un pouco, e contactou conmigo unha empresa que é lanzadera deportiva, Escuela Prime, e mandaronme un número de teléfono que chamara. Ao principio desconfiei un pouco, porque claro, dinche así, chamome tal e chamame. Non. E a segunda vez, mira, somos unha empresa deportiva, somos serios, se me podes mandar un vídeo facendo o que ti podes mover, que eu podo moverme relativamente. Avaliando a tua situación, exacto, ¿no? como unha evaluación online.
e asignáronme, dixéronme, mira, creemos que estás capacitado para 2 deportes, que é tiro con arco ou tiro con pistola. E preferimos tiro con arco, que gustame máis. Mola máis. Sí. Mucho cambiou a vida, encaixa o golpe, ven o baixón, empezas a traballar a cabeza, a traballarte mentalmente, saes e acabas non só practicando tiro con arco, Non, porque para min isto é o secundario. senón que incluso das conferencias por aí adiante, polo mundo Sí, adiante. en colexios e tal, intento meter o rollo da discapacidade os rapaces pequenos, que eu por experiencia teño un fillo de 11 anos, chamase Álvaro, e ele é moi el foi o que realmente me dixo: tes que vir ao colexio e falarlle a todos. El foi quen che dixo. Sí, díxomo el. El é o que está tirando de ti, quizás. Home, eso un fillo sempre tira, non? A cabeza ten que ir pa aí. E que che aporta o arco para a túa superación, Pois e para mira. esa paz interior e para ese... que se che ve moi ben, de verdade, ves che con alegría e eu son un felicidade. tío No, moi en serio, así, dá justo verche. E que che aporta o arco? Mira, o tío, arco apórtame dende rutinas ata evadir disciplina, que creo que na vida é moi importante, tanto pois a nivel social como a nivel personal, dieta, comer ben e todo eso, e intentar ter sempre un sonriso e ser amable ca xente. Bueno, eso nos axuda un pouco a todos o deporte, non? Ter unha rutina. Sí, efectivamente. Ti máis eu coincidimos facendo atletismo. É que practicamos atletismo, porque somos máis ou menos da mesma quinta en Santiago. Eu pensaba, pois non se che nota nada, Juan. No, a mí no. Disimúlalo moi ben. A mí tampouco, Faz atletismo, pero disimula moi ben. Non se che nota nada. É que eu estou para 1000 pasos tamén como así. Vale. E agora xa coa mirada posta nesa cita olímpica, non? 2028 en Los Ángeles, Xogos Paralímpicos. Dis que te ves aí, pero non sei se xa está feito ou queda moito que andar. De que depende? Queda moito que andar. A min ofreceronme realmente intentar chegar. Eu dixen, eu intento chegar. Vale. Vamos. E iso que conleva? Entrenamiento Adestramento diario, fortalecimiento de omóplatos e todo eso, traballar o core para poder elevarme ben. E entendo que unha responsabilidade a maiores que ti, sábela, que é tamén, igual que das charlas nos colexios, servir de exemplo. E eu creo que hoxe, nos minutos, vamos a ir con José e tenlo que escoitar, porque ti estás ahora mismo cunha bolsa de morfina. Con unha, no, é unha bomba intratecal Unha bomba. con morfina. Por ti vives con dor. Sempre. Con moita dor. Ás veces está arriba, ás veces baixa. Pero non se queixa. E é unha terapia maravillosa para todos nós, que somos demasiado queixicas. Así que, nos minutos seguimos con José e imos ter máis cousas no programa de hoxe, verdade, Raquel? Pois sí,